O cigarrón eu creo que vivimos todo o ano pensando nela e vestilo. Eu non concibo o entroido sin vestirme sin a máscara en sí. Se non sería, eu creo que unha festa sin máis. Moverte a media. Unha das primeiras que fixen, as primeirinhas de todo. As máis velliñas están xa pobres moi gastadas. Xa están moi gastadiñas. Non me leves moi abaixo. Claro, non me leves ni moi abaixo, ni moi arriba, que porque estamos logo para usando por coser, arriba. se teño que coser todo, non, claro. Da igual, unha vez Eu creo que é o incentivo ou a motivación para logo salir e leválo ben, leválo con ganas e que eles te poidan observar e velo lucir e que digan, vale, mereceu a pena levar e ter a paciencia que teño con este rapaz para vestilo para que ahora poida correr e levar, ben. Xa viches que a miña mai e todas as madres que había antes ali vestíndonos, pois é o momento quizás máis crítico e que máis tempo leva. O resto é vestirse e listo. Eu creo que é o máis orgullo que despois se veña a tua mai e che diga, buah, vas impecable, fixache agora unha carreira de la hostia. Eso é o que máis che pode encher como cigarrón ou cualquera persona que se vista de máscara, peliqueiros, máscaras, ramanculleiros, o que sexa desta zona do sur de Ourense, podenche decir o mesmo, eu creo. Tendo o factor que xa comentábamos antes de levalo levando na sangre desde que eres un neno pequeno, vestíndote hasta hoxe, pois ainda incentiva máis. E aqueles que teñen ainda os seus ancestros antepasados dicindo, xa o fixo o meu pai e o meu abuelo, tócame a min agora levalo. É como algo no ADN que che surge nestas fechas, que sale unha chispa hacia arriba, se te faz unha analítica seguro que salta. Entonces, pois non sei, é algo que che acelera o corazón chegado a estas fechas e nos fai emocionarnos e vivilo con moitas ganas.